Veña, Moi gracias. ben, grazas. Hola, boa tarde a todas. Aquí Sofía xa estaba esperando para verla para empezar. Bueno, comezamos a tarde con música, esta tarde tan bonita con música, e vamos a afrontar a música. Recursos para dentro do mundo da melodía, do texto e do movimento. Aspectos vinculados directamente coas emocións e o mundo da vida da nosa chavalada. Desde a nosa lingua e dende o feminismo a ese pega cigansino pensamos que é urxente mudar a banda sonora da nosa sociedade. Sofía é polifacética. Comeza a súa andana no mundo do espectáculo, cando estaba rematando os seus estudos de xornalismo, formas en danza e técnicas circenses. Mais adiante, introdúcese no mundo do teatro e participa en distintos proxectos de danza, circo e teatro. Quero salientar aquí dous proxectos dela que teñen ver con todos os dos de 20 ten un disco que reflicte moitas notas a la onda romana serva nos estamos matrioscas onde contan e cantan historias de mulleres diversas. Sofía vai aportar a estas xornadas a súa reflexión e a súa experiencia. Vai nos falar da necesidade de intervir coa música e da na evolución a través do construto de xénero. Eu traballo nun cole de primaria onde os infantil e as nenas van todas no xénero de primaria temos problemas con iso, bueno, Sofía nos reflexión é un construto de xénero. Pensade e todas nas bandas sonoras das vosas vidas o gallo machismo no que se non está actualmente moi vigente nas escoidos nos nenos. Intervir na música, intervir na emoción, intervir as músicas por ser que non se pequenas, por outra, máis igualitaria. E antes de deixarvos con ela, eu quería convidarvos, bueno, a que ela mesma forme parte do vosso arquivo sonoro, como forma do meu, a que vocedes tanto na súa vertente artística como coreógrafa, que aporta vivencias moi interesantes ao alumnado de calquera idade. Nada, xa vos deixo con ela para que a disfrutedes. Sofía, cando queiras. Hola, que tal? Bueno, para empezar, quería saber se me escoitades ben, porque eu a Ana non a escoitei moi entrecortada, entón non sei moi ben que dixo de min, en resumen, porque non sei, a escoitaba entrecortada. A min escoitadesme ben? Perfectamente, perfectamente. Non sei se falou ben de min ou mal. Perfectamente. Vale, pois, bueno, pois ben, quedo coa, xa me contarás, Ana, o que dixeches. Ben, así un pouco entendo que falou desas 1000 vertentes que teño ao redor, que son, bueno, todas ao redor do mundo do artístico, non? Eu, dende hai moitos anos, pois estaba un pouco na crise esta de decir parezco, bueno, son aprendiz de todo, maestra de nada, non? Esa era a miña sensación, porque saltaba da música á danza, despois o circo, o teatro, dentro da danza, pois saltei do claqué, a danza africana, entón teño así como un popurrí de actividades que ás veces digo eu, bueno, que lles falo agora de todo isto, non? Entón, bueno, un pouco o que eu me levo dese picaflor, non, que me caracteriza dentro das artes escénicas, pois eso, que creo que teño unha visión un pouquiño de moitos prismas de abordar, pois, sobre todo, creo, as emocións.
porque eu creo que a expresión artística, ao final, sobre o que está traballando máis é sobre unha parte moi emocional, non? Non é o mesmo falar sobre un tema que cantarche unha canción sobre un tema ou bailar unha danza sobre ese tema, non? Entón, entramos nun código pois distinto, creo, coa arte. Por iso me parece como, bueno, fundamental tamén na educación e tamén para traballar a transformación social. Entón, vou a partir un pouco, para facer esta charla, eu partín un pouco da reflexión, de decir, bueno, que lles podo contar? Por onde empezamos con isto, non? Entón, fun facéndome así como unha especie de guión para simplemente eso, reflexionar sobre a música e sobre o baile no desenvolvemento do ser humano, non? E das nosas relacións. Entón, pouquinho a pouco irei entrando e, bueno, sempre que querades participar ou dicir calquera cosa, pois encantada de que isto sexa interactivo. É unha xornada longa, supoño que estades super cansas de tanta información. Entón, bueno, que sexa un poquinho así distendido. Entón, eu partín da idea teño aquí o meu guión, de todos os povos, todas as culturas, da igual do lugar do planeta que sexa, a raza que teñan, calquer tipo de característica que nos podamos imaginar, todos os povos, dende sempre, dende que sabemos da súa existencia, bailaron e cantaron, non? Entón, a mí esta frase, bueno, dende saber que dende a prehistoria xa había, hai rexistro de imaxes nas covas de corpos danzando, bueno, me parece como bastante significativa, non? Me coloca, a mí xa me coloca en que tanto a música como a danza son elementos fundamentais que camiñaron xunto co ser humano en toda a súa evolución, non? Estaba vendo o chat. Entón, xa estamos falando creo, de dous cousas superpotentes, superpoderosas, non? Penso. E quería referirme un pouco á música e á danza para empezar así como dun xeito super amplo, porque podíamos pensar en cousas moi sofisticadas, non? En cando xa creamos instrumentos como un saxofón, un clarinete, coas chaves, con isto, co outro. Pero eu quería falar da música e da danza dende o máis primitivo, digamos, dende o máis sinxelo de todo. E se nos vamos ao máis sinxelo, nos vamos ao corpo, ao noso corpo. Un corpo que se move libremente, está bailando. Un corpo que expresa co seu movimento, está para min está bailando. Para min a danza é como moi ampla, non? E despois a nivel musical, xa para empezar temos un instrumento dentro, que é a nosa voz, coas súas cordas vogais, que xa pode xerar pois melodías e conxuntamente con outras voces xerar armonías. Xa temos melodía, armonía e temos o ritmo metido no corpo tamén. Coas mans podemos percutir sobre o noso propio corpo ou sobre obxectos, non? Entón, só necesitamos o corpo para bailar e para facer música. Isto tamén me parece moi interesante porque tamén a nivel educativo eu, por exemplo, empezaría dende aí, dende o que xa temos, non? E, bueno, non hai ningún tipo de limitación neso, non? Podemos empezar traballando sobre o propio corpo. Que máis vos quería dicir? Vale, se a música e a danza nos acompañaron en toda a nosa evolución, digamos, pois eso, por qué? Non? Me preguntaba eu, por qué? Que nos ofrece a música e a danza para ser algo tan potente, non? Que nos dá para que non nos afastemos delas? Eu, así reflexionando e un pouco, sí, pensando sobre todo isto, atopei como dous grandes
dúas grandes esferas, non? Que nos aportan, dous grandes tesouros que eu lle chamaría, non? Despois, máis adiante, vamos a ir concretando máis, pero nestes dous grandes tesouros, pois o primeiro para min é que son unha ferramenta para a xestión das emocións que temos e da enerxía que temos en cada momento. Entón, isto non sei se, supoño que aquí haberá moitas profes de infantil, os nenos e as nenas pequeniñas, os máis pequeniños de todo, isto o teñen clarísimo. O sea, se observamos, que a mí me gusta moito observar as máis pequeniñas, vemos que están super conectadas co seu corpo e o que necesitan en cada momento, non? Que iso é moi intelixente, creo, pola súa parte. Entón, cando unha nena, un neno está agobiado ou sinte incomodidade, etc., pois fai inmediatamente ou se lanza a correr ou se lanza a berrar ou empeza a facer xestos que dicimos eu, se o fixera un adulto diríamos, este que lle pasa, non? Pero iso bueno, a mí me parece interesante porque xestionan moi ben eso as nenas pequeniñas, non? Enseguida arrolan polo chan, fan calquera cousa para sentirse mellor. Entón, isto me parece interesante porque ao paso do tempo, según vamos crecendo, esa conexión, bueno, penso que a perdemos. E eu creo que perdemos algo moi valioso. Entón, creo, non sei que opinades vos, pero que tamén nas propias escolas, bueno, na sociedade tamén, non? Se perde en todos os sitios. Pero na propia escola, creo que cando se pasa de infantil a primaria, hai como unha especie de brecha. Non sei se vos o sentides así. De pequeniñas estamos moito na xestualidade, en cancións, en cancións con movemento, e hai como unha conexión moi directa. E de repente pasamos a primaria e parece que entramos no mundo das cousas serias. E as cousas serias non bailan, non? Porque hai que sumar e restar e ler e entón de repente toda esa emocionalidade que estaba aquí no peito e de arrolar e de ir e de vir e de relacionarse dunha maneira sube toda para min a cabeza. É como si que le corten la cabeza. Como si de repente temos o intelectual e por outro lado, pois, o corpo que queda un pouquiño máis bueno, noutro plano, creo, non? E logo xa chegadas á adolescencia, bueno, si non traballamos esta fisicalidade, estas poñer as emocións no corpo, chegadas á adolescencia, bueno, xa cos cambios físicos, coa presión social, cos modelos de beleza e todo o barullo que aparece aí, non? Nos corpos e toda esa presión que aparece nas mozas e nos mozos, sobre todo nas mozas, pois o corpo, en lugar de ser unha ferramenta de liberación de emocións, se convirte casi nunha armadura, non? Nunha carcasa. Bueno, esta é así unha primeira reflexión. Entón, bueno, simplemente dicir que para min a danza e a música e manter ese contacto coa danza da música xa nos ofrece un primer tesouro que o corpo, a expresión coa música e coa danza como ferramenta liberadora para canalizar emocións tanto con unha mesma como cos demais, non? E con isto de falar en relación aos demais, ou non sei se que queredes comentar algo deste primer tesouro que eu creo que nos ofrece se queredes comentar calquera cousa, eso, que sexa algo dinámico, se queredes, ou algunha experiencia, todo é benvido, no? nesta charla. Entón, nada, sentidevos libres. En relación cos outros, se esas emocións, non? As vivimos conxuntamente,
nos vencellamos emocionalmente aos demais. Entón, ese segundo tesouro que creo que nos dá a música e a danza, pois é esa comunicación co outro. Como que bailar ou facer música cos demais xenera inmediatamente unha conexión que tamén é unha conexión directa que vai para min fora do intelectual. Igual que antes, ¿no? Nos conecta coa comunidade, crea comunidade, cohesión social, etcétera, etcétera. Entonces aquí tamén, no que é a comunidade, tamén quería mencionar pois eso que tradicionalmente e dende sempre tamén o feito de bailar está moi relacionado tamén, creo, aparte de que coa comunidade, como estou falando, de celebración de rituais, de celebración de festas, de emociones que non sabemos que facer con elas, moi potentes como un nacemento, unha morte, está sempre o baile e a música presentes dende sempre, tamén está moi presente no que é o cortexo, non? Esa na sensualidade, na sexualidade, na relación sexual coa outra persoa, non? De feito, creo que hoxe, se observamos un pouco o baile en termos xerais, no que é máis comercial, esa é a faceta que máis se ve e dun xeito bastante, dá para analizar. Logo nos meteremos aquí neste... Parece que é a única función que ten, no? A nivel comercial, digamos. E aí entramos xa pois en todos eses estereotipos dos que, logo me gustaría falar e compartir, que aí creo que hai moitísimo traballo. Entón, como resumindo este primeiro achegamento, xestión de emocións, creadora de música e danza, xestionan emocións e crean comunidade. O sea, teñen unha ferramenta comunicativa e unha ferramenta emocional, para mí, moi claramente. Ben, a ver, non vos quero embrollar a cabeza. Vale, despois, é unha linguaxe universal, todo o mundo. Un concepto que me gustaría tamén poñer en riba da mesa é que, eso, é unha linguaxe universal co cal non sabe de razas, nin de... Todo o mundo comprende a linguaxe do corpo. Por outro lado, todo o mundo... Gracias, cariño, non sei podía yo sin ti. Ai, Pues dices que non sabes, joder. hai un micro por aí aberto. Por outro lado, todo o mundo sabe bailar e todo o mundo sabe entrar na musicalidade, no? Que ás veces tamén me parece que as escolas poden ser un lugar moi bo para isto, para democratizar máis a música e a danza, no? Que canta xente dice, eu non sei bailar, ou non, eu non sei tocar un instrumento. E un pouco que falaba antes, creo que se traballa dende pequeniños, hai cousas moi sinxelas e de alguna maneira crea como un empoderamento entrar, ter estas ferramentas, non? Entón, esa idea de partir que todos temos un corpo e todos podemos expresarnos por esa vía. Vale para todo o mundo. Sexa teñas a idade que teñas o corpo que teñas, podes bailar, podes moverte, podes facer música. E que máis vos conto? Si vemos que isto é tan fundamental, unha das preguntas que eu me facía era por que non está máis presente nas escolas? Dun xeito, porque máis forte, non máis presente, porque queda relegado de aí, non? E por outra banda, outra das cuestións que me plantexei foi xustamente isto. Se a música e a danza nos acompañan dende sempre, se observamos e analizamos as manifestacións deste tipo en distintas épocas
ou en distintas culturas ou en distintos lugares do mundo, imos ter como unha especie de fotografía desa realidade, non? Si, de feito, bueno, bueno, gústame un pouco facer esta comparación, por exemplo, cando nos vamos a lugares máis cálidos, onde as relacións son máis cercanas, imaxinadevos, pois, Brasil, África, incluso xa no sur de España se pode ver, non? Se nos fixamos na forma de bailar deses lugares, hai moito máis movemento da parte superior do tronco. A mí me gusta fixarme neso, non? Canto a sociedade é máis cercana, máis física, máis en África hai moitísimo movemento da cabeza, incluso do peito, en cambio cando vamos indo cara ao norte, non? E hai outro tipo de cultura, hai un pouco máis de distancia culturalmente co outro, coa outra persoa. Notamos como si o tronco se convirte en algo un pouco máis rígido, e canto máis o país é máis desenvolvido, vamos a poñelo neses termos económicos, sociais, tal, parece que todo o que falábamos antes, todo se volve máis intelectual, e aquí toda a parte superior do corpo queda moito máis rígida nas danzas, non? A mí me parece interesante observar estas cousas, porque están falando do que somos, non? De outra maneira, non vamos a ver a un noruego probablemente facendo este tipo de movimentos, pero en África sí. Entonces, bueno, vendo isto, non? Que observándoas, pode ser interesante incluso para traballar isto, non? Observando isto e analizando, podemos comprender mellor unha cultura, un pobo, etcétera. Pois tamén creo que se traballamos e incidimos na nosa forma de bailar ou na nosa forma de facer música ou nas mensaxes que leva esa música, estamos tamén transformando a sociedade, é dicir, xusto o contrario, non? Así como son fotografías do que sucede fora, non? Tamén se traballamos sobre elas, podemos transformar iso que sucede na rúa. E, bueno, isto está moi vencellado o que hoxe nos ocupa tamén, que é queremos transformar unha sociedade que está moi dividida e que a nivel de xénero, a nivel de respeto pola diversidade, hai moitísimo traballo que facer, pero ese traballo é un pouco a miña reflexión de hoxe, é interesante facelo pola vía da reflexión pura e dura de vamos a falar de isto, vamos a analizar isto, e despois pola vía da emoción, de vamos a vivilo, vamos a bailar. E bailando xa vamos a ver si eu non me atrevo a abrir o peito porque teño vergoña, se eu estou insegura co meu corpo, e xa van a sair outro tipo de cousas, pero parten dunha sensación, dunha emoción real, da vivencia. Entón, un pouco eso, é traballar coa música e coa danza e traballar directamente coa vivencia, coa emoción. Cousas que cremos que non nos afectan a nivel de palabra, cando fas un xesto, de repente se revolven cousas, non? Entón, isto, bueno, eu que dou clases así varias tamén de, ás veces, cousas físicas, non tanto, bueno, bailando, pero tamén yoga e cousas así con señoras maiores, ás veces hai certas aperturas, como as aperturas das pernas, para estirar, hai posicións que son como de expoñerse moito, que notas certa incomodidade, non? Porque hai moitos tabús no corpo, non? No sexo, na parte dos peitos, hai moitísimos tabús. Entón, non ser capaz de abrir aquí,
bueno, aparte de abrir unha zona moi íntima e que ten moitas feridas de moitos tipos, pois eso, move emocións. Entón estamos traballando dun xeito distinto. Simplemente eso. Por isto me parece como interesante para incluir, ¿no? No traballo que se fai nas escolas e sobre todo incluílo dende as idades máis tempranas ata a adolescencia. Ata aquí unha parte que queredes opinar algunha cousa sobre isto, algunha experiencia? Sigo entón. Ben, entón, bueno, preguntándome un pouco por que a escola rexeita isto é un pouco o que falábamos ata agora, un pouco a sociedade mesma, non? Vivimos nunha época de superespecialización. Bueno, isto é un pouco que eu fun pensando, non, ao respecto de isto. Por que non están as escolas eu creo que por dous motivos. Por un lado, vivimos nunha época de superespecialización, entón o coñecemento, pois eso, está moi dividido, non? Entón, o que sucede é que podemos chegar a ser moi boas nunha cousa, pero se non o relacionamos con todo o demais, pois eso, os coñecementos ás veces quedan un pouquiño illados, non? Bueno, isto pasa, e seguramente o vivichedes en situacións cotiás como solamente con ir ao médico, non? E ver que dende a medicina a veces se está mirando con lupa e se está vendo as células dese fígado que teñen un problema, non están vendo a unha persona que ten un problema no fígado, non? É como que esa superespecialización divide moito. Entón, unha das divisións que sucede é isto que acabábamos de falar, a división da mente e do corpo. Por eso creo que a educación, pois, sobre todo ata agora, se ocupou moito da parte intelectual e o outro quedou un pouquiño máis o físico, o emocional, o artístico, quedou un pouquiño máis, sí, como máis relegado a outros ámbitos. De feito, un pouco se preguntas, a sociedade en xeral ten como unha especie de menosprezo do corpo, non? Como, eu non sei de onde ven, eu creo que pode ser en parte a relixión que tamén fixo aí moita mella, non? Dende a Idade Media era como, non se baila porque isto incita a promiscuidade, o corpo da muller super censurado. Entón, estas cousas ao final son moi lentas e eu creo que chegan ata os nosos días. De feito, bueno, eu de falar coa miña avoa, ao final só estamos falando de 2 xeracións atrás, pero teño falado de cousas que era como, Dios, é que isto é un abismo. O sea, a miña avoa, o sea, hai historias que me poñen os pelos de punta, logo de aí saiu unha canción, a ver se logo vola canto, pero un pouco historias de que morreulle un familiar e na casa non lle deixaban cantar, o corpo, nada, tapado, de luto. O sea, hai cousas que se quedaron aí e eu creo que chegan ata os nosos días e están escritas, que o corpo ten escrito, non? Entón, bueno, se hoxe mismo tamén preguntas a alguén a que te dedicas, ai, pois eu son enxeñeira, e todo o mundo dice, guau, carai, guau, que... Pero se dices, eu son bailarina, din, como que é máis importante, o peso da razón está por riba, non? E bueno, isto é o que... Isto chega ás escolas. Que máis vos quería dicir? Esta parte un pouco da... bueno, me parece moi importante que as escolas agora acollan toda esta aprendizaxe
da emoción e da música e da danza e do corpo, porque os espazos onde quizáis antes se desenvolvía máis todo isto, eh, bueno, xa nestas dúas xeracións da miña avó a min, cambiaron moitísimo as cousas e antes, por exemplo, había moitísimos, a maior parte da xente adicábase moito a cousas físicas, en eses espazos comunitarios de traballo físico, a música estaba viva, ¿no? Aquí sempre me acordo dunha anécdota que me contaba o meu avó, que cando facíalle moita gracia a el, pero bueno, di moito do tipo de sociedade e da maneira que estaba integrada a música nos traballos comunitarios, non? El pasou 2 anos en Guinea, non? O meu avó, e me decía, estaban aí un grupo de nativos dali, e cantaban, e chamáballe moito a atención, e cantaban moito, mentres traballaban en equipo, eles cantaban, non? E cantaban as súas cancións así, e iban con como eses cantos africanos, e iban traballando o ritmo, entón chegaba o patrón e chegou un momento e dicíalles que tiñan que acelerar o traballo, non? Que tiñan que meterlle prisa. E inmediatamente o que facían era o sea, a música acompañaba ese ritmo ao par, o sea, estaban completamente integradas as dúas cousas. E bueno, aquí igual as lavandeiras e moita xente que traballaba no campo, a voz, estaban a música presente, non? Entón, eses espazos creo que hoxe en día que estamos máis illadas, que os traballos xa non son tan comunitarios, que os espazos socioculturais que ata agora sociocomunitarios, asociacións de veciñas e lugares onde iso estaba moi vivo, agora co Covid está completamente, bueno, está nunha época un pouco de crise. O que está pasando, creo, coa música e coa danza é que se está convertindo, bueno, que eses espacios sociocomunitarios se trasladan ás redes sociais e a música e a danza de repente se convirten en algo completamente visual, non tan sensitivo, non? Nin tan comunitario. É como, bueno, a miña sensación que me dá, non? Que se convirte en algo máis frívolo e máis individual e máis visual, non? Non sei que opinades sobre isto, pero creo que a propia música incluso xa non se escoita tanto, sino que se ve a través de vídeos, non? E logo están as redes sociais, bueno, estuve onte mirando, porque non lle botara moito ollo, pero estive mirando un pouco o TikTok, a rede social esta que as rapazas e rapaces novos miran tanto. Hai moitísimos bailes aí. Pero claro, bueno, un pouco o que falamos, supervisual, un montón de filtros, non? É todo como coidando a imaxe e todo hipersexualizado, non? A figura da muller e todos o que se fai. O que me gusta deso, que estive mirando, é que bailan moito ao mesmo tempo. E isto pode ser motivador tamén para os rapaces. Estes exemplos de que bailan, hai bailes que os fan completamente á vez e bueno, que pode ser interesante, pero igual levalos a máis cousas, non só a ese patrón que estamos vendo continuamente, non? Pero sí integrar un pouco bueno, esas ideas e transformalas dende a escola, non? E outra reflexión que quería facer en canto ao traballo de certas temáticas, tanto na sociedade en sí como supoño nas escolas, que esa tendencia tan grande de intelectualizalo todo, ás veces eso, traballar dende solo a mente, sen entrar nas emocións, bueno, xenera como que eu lle chamo unha especie de dictadura da palabra. E de algún xeito creo que
o coñecemento entra de outra maneira, non? Os rapaces e rapazas saben de sobras todo o que teóricamente hoxe en día está ben, está mal, o sea, o saben dende as cabezas, dende escoitalo a través dos medios, e saben pois eso, saben teñen escoitado mil veces o tema da violencia de xénero, de isto, do outro, saberían contestarche o que queres oír. E creo que isto é perigoso no sentido de que, e os nenos e as nenas tamén, teño escoitado cada frase entre nenas e nenas de si, hai que tal, como se foran unha especie de moralinas, no? Que lle chamo, como, porque, bueno, toda a sociedade está un pouco niso, no? Os anuncios na televisión, non sei que, ahora resulta que somos super ecoloxistas e super feministas, e é o que mola e o que está guai. Os nenos e as nenas o saben perfectamente dende aquí, pero logo vamos á realidade e as actitudes e a realidade en sí non é eso que estamos vendo por todas partes, non? Xa o sabemos. Entonces, bueno, sigo incidindo nesto de que a través de outras formas artísticas podemos incorporar os coñecementos de outra maneira, incorporar, xustamente incorporar, poñer no corpo, non tanto na razón. Entón, un pouco falando xa un poquinho máis desta coeducación, por exemplo, traballar sobre a xestualidade, o sea, aínda que saibamos, me parece interesante, o sea, tiña apuntado aquí un pouco unha mirada pode ser violencia. O sea, cantas formas de mirar hai? Solo por experimentar, o sea, traballar sobre a xestualidade pode ser super interesante, ou analizala, non? Pode ser violencia realmente unha forma de mirar ou unha actitude co corpo? Unha posición pode ser violenta? Que tiña por aquí anotado? Tamén o rexeitamento cara ao noso propio corpo, non? Que aquí, sobre todo as nenas, sobre todo máis, porque o corpo da muller, como sempre, foi como algo sobre o que se opina moito, non? E se coloca aí nos medios, sempre estivo exposto e sempre ten que ser así ou asá. Sempre se opina máis sobre o corpo da muller que sobre o corpo do home. Entón, creo que as nenas aí teñen un traballo moi potente que facer para recoñecerse, non? E empoderarse no seu corpo. O sea, empoderarse, que creo que eso é o traballo de movemento, de experimentar co movemento, pode axudar a eso, non? Realmente empoderarse e descubrir que é placentero moverse, que é placentero cantar, que cantar e bailar é un empoderamento en sí mesmo, non? E que si todo o que traballa a nivel de corpo se vai a trasladar despois a nivel de comportamento e da propiamente. Se eu me poño forte, probablemente vou camiñar de outro xeito pola vida despois. Se eu boto os ombros para atrás un pouco e eu traballo a posición e me vai a dar unha enerxía completamente distinta. Entón, iso é tal cual. O sea, traballar dende aí vai a ser unha axuda super grande. Despois, entón, eso, un rexeitamento do propio corpo ou un querer agocharse ou ter moitas vergoñas, etcétera, bueno, pois pode chegar a ser finalmente violencia contra unha mesma. Todo pola presión que hai, non? Evidentemente. Entón, intentar descubrir de forma colectiva no cole, dende pequenos, dende pequenas, bailar en conxunto, bailar todas xuntas,
e soltarse aí, no? Perder sobre todo a vergoña é unha das cárceres máis grandes que hai no corpo, no? Así como falábamos que podía ser un elemento liberador, pode converterse en cárcere. Si non me atrevo a moverme, si non me atrevo a... Eu me acordo de noviña que me encantaba bailar, me encantaba, pero era unha cousa tremenda, o sea, unha casa bailaba, facía, bueno, diante do espello, o que logo chegaba o grupo, ou a escola, ou xa máis con 16 anos, cando saías por aí, e non era capaz de mover ni o dedo do pé para bailar, porque morría da vergoña. Entón, traballar esa, vamos a intentar liberarnos coa música e coa danza dende pequenas para que non nos pase este peche tan grande, me parece, bueno, ya me pasara a mí no cole cando era pequena. Iba a ser moito máis feliz. Pero moito, moito. E despois é interesante, me parece interesante a observar, pois, e xogar, incluso, ou para analizar, ou como dinámica na clase, ou para observar simplemente vídeos, cousas, ver que movementos, que xestos son de mulleres, que xestos son de homes. Por que? No? E que bailes son como bailan as mulleres e como bailan os homes? Que, bueno, eu na maioría dos vídeos da música comercial que vexo, a muller é todo moi sexual, hai de todo un pouco, non? Tamén hai outras cousas, pero o home ten unha actitude máis, o sea, o de sempre. Se siguen reproducindo prácticamente os mesmos modelos que sempre, inda que este todo plagado de carteliños feministas por todos lados os que vamos, non? Os modelos, os anuncios, a televisión, os videoclips, están mostrando o mesmo de sempre. Entón, bueno, me gustaba un pouco falar dese traballo que creo que pode ser unha das cousas máis importantes a comezar a traballar dende o baile, dende o colectivo e dende o individual no cole, pois ese autodescubrimento, ese recoñecemento, como explorar o teu corpo e empezar a collerlle cariño dende pequeniñas, porque é o lugar que habitas, e que é o lugar no que habitamos. Entón, como buscar un pouco o amor a este espazo, á voz e ao movimento. E se non o usamos, evidentemente non o coñecemos. E un pouco falando do empoderamento que falaba antes, se as nenas, se os nenos recoñecen e coñecen o seu corpo, cales son as súas debilidades, as súas fortalezas, onde están cómodas, onde non están cómodas, van a ter moitísimo máis control e moitas máis habilidades tamén con respecto a outro para logo dicir isto me gusta, isto non, me estás invadindo, isto non o quero, isto sí, dende... Bueno, cantas veces eu me sentín invadida físicamente sin que me toquen, non? Por o que falábamos antes, por unha mirada, por un pouco empezar a ler esas linguaxes, ler outras linguaxes que non son as palabras. Que máis vos conto que teño aquí? Bueno, e a nivel colectivo, pois eso, pois... bueno, un pouco o que tamén falaba de democratizar un pouco e de... O sea, a danza se pode traballar, ahora fago unha tormenta de ideas tamén para que se podan traballar nas aulas, non? Pero como falaba ao principio, que a danza se pode traballar dende moitos lugares, simplemente, como dicía antes, dende a propia xestualidade, dende a linguaxe corporal. Quizáis facendo moitas dinámicas que aparentemente
non son danza. E logo sí, evidentemente bailando. Os nenos e as nenas enseguida lles gusta bailar e teñen moitísima creatividade. Entón, a cousa é fomentar iso constantemente para que todo este desbloqueado nese sentido emocional. E, sobre todo, perder esa vergoña, non? Que nos deixa paralizadas. E, a ver, que máis quero contarvos? Creo que xa un pouco a reflexión así grande é esa. Bueno, quería dar unha última un último detalle que seguro que vos pasou miles de veces cando estades de ruta na carretera e preguntades un pouco para poñer en imaxe todo isto que estou falando, non? De que a aprendizaxe se interioriza cando é integral, cando é holística, cando se ocupa de todo un pouco. Non sei se vos pasou algunha vez que ides por aí e preguntades por unha dirección no coche, mira, como se va a tal sitio, non? E unha persoa na rúa vos quere indicar e vos di, non sei se me vedes así, vos di, por exemplo, bueno, non sei que como vedes esta imaxe. Así me vedes, así, sí, así para vos. Nos di, sí, é por ali pola, o sea, a man sinala un sitio, unha dirección, sinala para a esquerda, pero din, é por ali para a dereita, non? Vos con que vos quedades? Co que din ou cara onde sinalan? A min pasoume miles de veces, é que agora co espello xa son sei as direccións. Porque, pero a mí eso me parece moi significativo. Cando preguntas e te din coa palabra unha dirección e te din dirección contraria co xesto. Normalmente, quen minte é a palabra e quen di a verdade é o xesto. Entón, isto é un pouco o final desta reflexión. Non sei que vos parece, agora se queredes comentar algunha cousa sobre isto. Un pouco para min acaba unha primeira parte como a miña visión da danza e da música na educación e na sociedade. E a partir de aquí, pois, se queredes, podemos comentar posibles ideas para traballar especificamente nas aulas ou se queredes comentar algunha cousa con respecto a isto. Queredes comentar algo? Xa debedes de estar cansados. Non Ui, temos aquí unha pregunta. quen di? Sí. Sofía, Dime. que non temos ninguna pregunta tampouco no chat, entón igual Vale, que si vale. vale. Non te vemos agora, bueno, non te vexo eu, non sei se te ven o resto. ¿Sí? Sí, vese. Vese, vale. Nosotros sí. Vale. Vale, pois entón vos vou lanzar así como un popurrí de ideas así variadas. Logo, se queredes, comentades se tedes algunha experiencia nos vosos coles de traballo neste sentido. E despois o que pensaba, non fixen ningún tipo de presentación, porque, bueno, era a primeira vez que dou así unha charla online e non sabía moi ben como facer, pero despois sí que me gustaría crear un documento e quizáis especificar, bueno, as ideas das que falei e especificar algunhas dinámicas ou estas ideas que agora vou soltar un pouco así, un pouco para comentar, logo poñérvolas por escrito, máis detalladas e incluso mandarvos nese documento algún enlace a algún vídeo, tamén a películas que poda ser interesante para ver, coas rapazas e rapaces. Bueno, como unha especie de material por si vos interesa traballar todo isto, que o teñades aí. Aquí o lanzo as ideas ao aire e tamén según o que vos interese máis, pois especifico.
Entón, bueno, así de popurrí, para traballar no cole, ter, por exemplo, algún proxecto artístico a nivel máis conxunto, pois dunha clase ou de todo o cole, trimestral ou anual, e traballar sobre un tema. Por exemplo, eu fui unha vez a un cole onde había un curso que estaba traballando en crear unha obra de teatro e traballaban durante todo o curso e se dividían un pouco na clase, pois as que ían escribir os textos, outros sobre que tema o ían facer. Algunha xente se creaba as cancións que iban a aparecer, algunhas rapazas e rapaces creaban o que era a parte musical da obra, outras creaban as coreografías e era como unha especie de traballo grande, moi grande, porque dedicaban casi todo o ano unha sesión á semana ou dúas, bueno, non sei que espazo tiñan á semana, e iban como avanzando no proxecto. Bueno, usaban eso, un espazo semanal para ir desenvolvendo isto. Bonito que vin deste proxecto neste cole, non me acordo cal era, pois que todo o facían de forma conxunta e como tiñan que decidilo todo de forma colectiva, pois atopábanse pois coas trabas de poñerse de acordo, bueno, aprendían moitísimo no proceso. Eu, cando fun a visitalos, fun para falarlles un pouco do que eu facía a nivel musical, que eu compoñía cancións, entón xa como eles estaban nese proceso de compoñer a música para o seu espectáculo, pois xa tiñan moitas preguntas que iban nesa dirección, pois logo lles cantei un anaquiño, logo marchei coa xente que se metera nesa parte de elaborar a música, marchei con elas, ensináronme o que fixeran e fixen como unha mini dirección ou lles din o feedback que eu consideraba. Bueno, hai como proxectos artísticos, creo que son bastante, se motivan, sobre todo cando eles son partícipes, as nenas e os nenos, dende o principio se motivan bastante, creo, ¿no? Cando eles crean dende si mesmas. Logo, cousas máis pequeniñas, evidentemente, coller cancións cunha mensaxe que vos interese traballar e crear a coreografía, unha coreografía, un baile sobre esa canción, bueno, eso en xeral lles gusta, eso un pouco que fun facer aí o cole de Mugardos, que traballaron, claro, non é o mesmo que eu chegue a facer unha coreografía dunha canción que están escoitando no mesmo momento que unha canción que xa escoitaron na aula, que xa analizaron a letra, que escoitaron, que aprenderon, que a cantaron e despois, pois de repente vou a ensinarlles un baile e a teñen integrada e bueno, que por certo teño que dicir que no cole de Mugardos chamoume a atención xustamente a participación de nenos e nenas, porque ás veces cando bailo con nenos e nenas hai nenos que son máis reticentes, non? As nenas entran enseguida, en xeral, pero aquí vin globalmente o cole bastante metido, entraban como moi rápido no baile. Logo, claro, falando coa profe de música me decía é que eu traballo o baile en música dende pequeniños. E dixen, pois se nota porque enseguida estaban movéndose, non costaba isto de arrancar, de que están como con dúbidas, xa entraban inmediatamente e aí se nota o traballo. Enseguida entraban, non tiña ningún problema. Logo mismo, a nivel de música, pois inventar, crear cancións eles mesmas, cos instrumentos que dispoñan ou con melodías de voz, crear as letras en lingua, traballar algún tema e o mismo a inversa, pero creando a canción, maravilloso. Despois, me parece interesante que tamén introducir para rapaces e rapazas máis maiores ou que xa están máis en contacto coa tecnoloxía, tamén poder introducir
a tecnoloxía, non? E os teléfonos móviles, se os teñen cando son maiores. Entón, pensaba que tamén pode ser moi interesante xogar con grabacións de voz, buscar sonidos da súa cotidianidade e facer como máis performance con eses sonidos. Hai aí un mundo tamén da tecnoloxía que pode ser super interesante. Tamén o tema da videodanza, non? Pero de buscar, pois, oye, eu tive un taller cun profe de danza onde traballábamos moito a mirada e seguíamos a outra persoa que bailaba e nós o seguíamos, pero imaginando que nós temos unha cámara, que estamos mirando a través dunha cámara, pois collíamos o móvil para xogar e seguíamos a esa persoa bailando coa cámara. Entón intentábamos, pois, por exemplo, buscar puntos de vista, como se fósemos, bueno, cámaras. Íbamos buscando, mentres unha persona se movía libremente, a outra iba buscando pois puntos de vista distintos. Entón descubrías un montón de maneiras de mirar diferentes, moi creativas, era super divertido de facer, enfocala dende abaixo, enfocala dende arriba, enfocar... sí, entón ese xogo era moi divertido para o que se movía, porque o que se movía vía que había alguén que o seguía e se metía por recovecos, e o que observaba era, wow, nunca me parara eu a observar dende tantos puntos de vista e ás veces e tamén tiña que tirarse polo chan, bueno, daba para moito ese xogo e de repente poder montar algo pois cun pequeno de videodanza ou así me parece que pode ser interesante, non? Despois, traballar sobre un tema, por exemplo, un tema que vos interese. Antes falábamos pois da violencia ou da, non sei, da tenrura ou da idea de intimidade ou da comunidade ou da alegría, non sei, calquera tema que nos interese traballar ou reflexionar sobre el. Tamén o podemos poñer sobre o corpo. Pois cal serían imaxes? Como podemos poñer en imaxes a tenrura? Por exemplo, ou cousas que como porías en imaxes, como te colocarías, non? E traballar coa xestualidade, como creando fotografías, non? Estatuas, e que, bueno, hai infinidade de cousas. Logo, é moi interesante cando se traballan cousas así, pois ter alumnos que miran, outros que fan, logo cambiar o rol e logo ao final da sesión pois reflexionar tamén sobre o que saíu. Igual saen cousas que dan para que crean debate ou que dan para pensar, ou quizás se pode traballar a violencia de xénero ou a violencia das posicións físicas dende esa perspectiva, facendo co corpo, non? Que máis teño por aquí? Bueno, cos máis pequeniños, como formas de traballar o corpo e a musicalidade, creo que traballar o ritmo é fundamental. Traballos con percusión corporal, en colectivo, traballos un pouco de... que teño por aquí? De experimentar con movementos distintos, cos máis pequeniñas se pode experimentar con movementos de animais, con movementos de elementos, non? Pois vamos a movernos como se estivésemos dentro da auga, como se estivésemos dentro dun tarro de mel, como se estivésemos flotando no aire. O sea, hai moitas imaxes que poden axudar á exploración físicamente, non? De calidades de movimento moi distintas, como se estivésemos dentro dun cemento que non está seco de todo. Tes que experimentar con calidades moi distintas, non? Tamén con movimento redondo, lineal, lento, rápido, as pausas, os silenzos. O sea que hai moitísimas cousas para traballar en grupo, camiñando polo espazo,
outro xogo que lles encanta e que se pode incluir en calquera tipo de dinámica de movimento, o tema das estatuas. E aí un pouco tamén entramos nos xestos que falábamos antes, en creación de imaxes estáticas que poden contar moitas cousas. Despois a min me gusta tamén isto de traballar coa xestualidade. Outra dinámica que pode ser bonita, bueno, estou dando ideas así ao chou de distintos tipos porque hai infinidade de cousas, non? Pero tamén con esa idea de que a danza pode ser calquera cousa, por exemplo, traballar sobre xestos cotiás, non? Ou sobre accións cotiás. Vale, pois agora vamos a facer... Bueno, isto me leva... Un xesto, non? Pois que estamos tendendo a roupa. Entón, collo a prenda de roupa e a tendo. Entón, primeiro podes facer de forma super fiel, non? Como si realista, digamos. Ese xesto, pouquiño a pouco, podes transformar en danza, non? Pois si tendo a roupa así, despois a tendo así, despois a tendo así, despois a tendo... Entón, se acaba convertindo nun xesto completamente bailado que quen o vexa non vai saber que partiu do xesto de vou tender a roupa ou... Entón, se poden traballar... bueno, poden ser puntos de partida para crear, que igual tamén nos interesa, pois distintos tipos de traballo. De feito, isto nas danzas tradicionais está moi presente, porque había nas danzas africanas tradicionais observamos moitos dos bailes, que tamén pode ser unha maneira de achegarnos a estudar outras culturas. Por exemplo, nas danzas africanas hai movementos que os ves son preciosos e dis, pois este movemento ven de cando recollían a herba ou de cando había un moi bonito que era... Había un... A ver, non sei se me vedes ben, a ver se me acordo. Era como da maternidade, non? Había un baile que... Un paso de baile que era como primeiro está... primeiro está aquí, a neno, despois doulle a teta, despois o levo nas costas e despois o lanzo ao mundo. E había un paso de baile que se o vedes como paso de baile non sabedes que significa eso, non? Pero había, bueno, hai como moitas cousas así, nas danzas están reflexadas ás veces moitísimas cousas interesantísimas. E iso tamén, pois vendo un par de exemplos de isto, se pode crear coa nosa realidade. Pois vamos a tomar xestos do noso día a día ou de temas que queramos traballar e os vamos a convertir finalmente en pasos de baile, non? Pois pode ser outro punto de partida para crear. Outra cousa que me parece moi interesante é facer, sobre todo para perder a vergoña ao principio, en vez de bailar con todo o corpo, pois tamén facer unha danza máis de mans ou de cousas máis pequenas xunto con... Bueno, facelo un pouco conxuntamente cos demais, intentar ir ao mesmo tempo e facer pois todos os xogos de mans, de brazos, de alguna maneira como si incluso coller a lingua de signos, pensaba que pode ser, a lingua de signos ao final non deixa de ser unha especie de danza coas mans, non? Un pouco o que dicíamos antes, poderíamos incluso coller e por curiosidade aprender algunhas palabras, algunhas cousas en lingua de signos e exaxerar un pouco ese xesto e convertilo máis danzado, non? E partir de aí. Me parece que hai millóns de ideas para meterse nestes mundos. Incluso un poema, recitar un poema e que a outra persoa o exprese coas mans e facer como unha especie de performance, un poema visual, alguén recita, outra persoa
ou un grupo de baile o fai coas mans. Todo o que sexa bailar en conxunto vai crear uns lazos super bonitos e o que sexa crear en conxunto tamén. Que máis ideas? Tiña por aquí anotado o teatro do oprimido, había moitas dinámicas do teatro do oprimida, que, bueno, eu non me metí moito nesto, pero tamén había moitas dinámicas que eran con fotografías, como falábamos antes, creando xestos, fixar unha fotografía para traballar conflitos que xorden na clase ou na sociedade, a través desas fotografías corporalmente feitas, non? Entre 2, 3 persoas, como teatro imaxe, creo que se chamaba, pode ser interesante que indaguedes por aí. E logo unha parte que me parece moi... Non paro de falar, Sinto... Ui, xa me estou pasando. Bueno, unha parte... Xa acabo. Pensaba que non Vale, iba a chegar vale, ao vale. e non paro de falar. Bueno, vos deixo o último. Simplemente creo que hai que afondar un pouco no tema de outros sentidos. O sea, o visual está super presente na sociedade actual e eu creo que hai que entrar un pouquiño, si se pode, en sensacións. Por eso tiña aquí anotado tamén que é moi interesante traballar con ollos pechados. De repente que toda a atención este na escoita ou en posible tacto dentro do que se poda facer, non? Hai cousas de escoita grupal, de traballo de confianza, de que tamén os roles, que sucede se guías ou que sucede se estás sendo guiada. Sofía, escoitádela. Semella que tivo un problema na conexión. Un aviso. Na conexión. Ora, que vos interesaría máis? Vos podo facer. Bueno, vos resumo isto todo nun documento e vos lanzo unha tormenta de ideas así que vos quede por escrito para que con algunhas referencias para que o que máis vos interese podades indagar e experimentar. Vale, porque pues, Sofía, foi un placer. Creo que a todas, bueno, as que comentades no foro, pues les gustou moito. E se nos achegase ese documento, porque si estamos aí un pouco fora de tempo e a verdade é que é unha pena. Pero bueno, así que das convidadas as próximas ou por outras chamadas que fagamos e logo nos temos que saibades que ela é gustosa e que ela mesma é unha gran ferramenta para axudarnos a coeducar nas aulas. Grazas, Sofía. Grazas, moitísimas grazas. Grazas. Non sei se me din que non temos moito tempo, que non temos tempo, que estamos fora xa de tempo. Te damos parabéns por aquí, Sofía. E entón vou a pasarlle a palabra a Ana Rodiño, a delegada da CIGA, que vai facer o peche das xornadas. Moitísimas grazas a todas por estar e pola miña parte nada máis. Espero que vos gustará todo. Ana, Grazas. estás por aí? Sí. Grazas, Sofía, e nada, boa tarde entón a todas e todos vos os que estades aquí conectadas e conectados. Grazas pola presenza e polo seguimento da actividade. Queremos recordarvos únicamente un aspecto referido á organización e é que non debedes esquecervos de cumprimentar a Anquisa da avaliación da actividade porque necesitamos nos para logo facer toda a xestión da homologación coa Consellería. Ben, dito isto, pois nada, desde a organización das xornadas consideramos que foi pois iso, unha xornada moi productiva en canto á reflexión, en canto á exposición de ideas e a proxectos arredor de diferentes temas, como dos coidados pola mañán, a compañeira Lasi Castro da Confederación Intersindical Galega
falábanos sobre o traballo dos coidados que considerábamos como o piar da sociedade, pero que é precario, desvalorizado, non? Entón é necesario o seu recoñecemento, que é un aspecto polo que loitamos desde a organización. Pola súa banda, María Marco, falando da súa novela, incidiu tamén na necesidade de facer un chamamento á revolución dos coidados, no que debe implicarse toda a sociedade, xa que valorar e compartir este ámbito é fundamental para acadar a igualdade. Monse Pena e María Camaño deronnos distintas ferramentas para levar a aula a comunicación inclusiva e exploraron distintas vías de futuro para que a linguaxe inclusiva sexa unha realidade. Estas dúas compañeiras, por certo, como comentábamos tamén a mañán, están levando a cabo un manual de linguaxe inclusiva que en breve editaremos desde a CIGA Ensino e desde a SPG. Branca Villares describiu o tratamento das mulleres no cancioneiro popular galego, convidándonos a pensalo no contexto en que naceu e tamén a reflexionar en que moitas mulleres sofren a violencia a cotío antes e agora, toda a súa vida. Branca convídanos tamén a repensar o tradicional, mantendo a esencia da tradición como identidade, pero, eso sí, revisando o que é a transmisión dos valores para deseñar un presente máis igualitario. Leonor describiunos o traballo de equipo de igualdade do seu centro que, partindo da idiosincrasia do mesmo, levou a cabo un variado e atractivo abano de actividades sobre linguaxe inclusiva, patios inclusivos, grupos de apoio LGTBI, fotocalls e outras actividades arredor, por exemplo, do Día da Muller na Ciencia. Águeda Gómez explicounos unha investigación levada a cabo por ela entre homes consumidores de prostitución no ámbito galego estatal que destaca sorpresivamente no nivel de uso de usuarios, de consumidores neste sentido. Non? A partir da resposta destes consumidores a unha serie de entrevistas, o alto número de actitudes misóxenas destacaba fronte ao baixo número de respostas de homes que se mostraban críticos e que vían a prostitución como resultado do patriarcado. A pornografía e o marketing da prostitución que modela os nenos e nenas do hoxendía. Águeda tamén revisou conceptos tan interesantes como a pedagogía da crueldade ou a cosificación da vida. Fronte a isto, cabe a formación para reverter a situación e crear unha nova conciencia e unha nova cultura. Sofía, que acaba de intervir agora, facía un chamamento a manter a xestualidade e a expresión emocional máis alá da etapa de infantil e mostrounos como a danza e a música poden ser tesouros e ferramentas para liberarnos, para deixarnos fuxir do cárcere da vergoña. Fíxenos tamén un achegamento afectivo e o recoñecemento do noso propio corpo e fixenos unha batería tamén de propostas para traballar coa música e co xesto. Quería facer alusión a que durante toda esta xornada en varias ponencias fixose referencia a material noso que fomos editando recentemente, como por exemplo o libro Coeducación, alicerce do ensino, ou como elaborar un plan de coeducación no centro do ensino. Varias das ponentes fixeron alusión a elas e nada, queríamos aproveitar, pois iso, recordarvos que este material está a vosa disposición en ambas páxinas, tanto da CIGA como da SPG, para que poidades consultalo. Ben, non queremos desaproveitar a oportunidade de ter aquí xuntas a un nutrido número de persoas para facermos un último chamamento ao seguimento da folga. Pensamos que logo de todo o reflexionado durante estas xornadas é imprescindible que nos fagamos visibles e que loitemos polos nosos dereitos e que poidamos escoller os nosos espazos. Neste caso, o espazo que escolleremos moitas de nós será o da rúa para o día 8 de marzo, onde vos convidamos tamén a asistir, iso sí, con todas as medidas de seguridade que exixe a situación de pandemia. Como Sofía, que ia rematar cunha canción, pero que non lle dou tempo, e tamén como Branca, facemos vos un chamamento a ser daquelas que levamos no bico un cantar, pero tamén sen deixar de ser daquelas que levemos na fronte unha estrela. Esa estrela é faro que conduza ao porto da igualdade para o noso alumnado moitísimo mellor. Nada máis pola nosa parte, quedamos emprazadas para o vindeiro curso en que contamos con organizar as 19ª Xornadas das Mulleres e moitas grazas pola vosa atención e nada máis, un saúdo desde a organización.